Ola, eu son María de Sexto A e vou vos falar sobre Antoni Gaudí. Antoni Gaudí Cornet foi un prestixioso arquitecto catalán do modernismo. Naceu o 25 de xuño de 1852 en Reus, Tarragona, e faleceu atropelado por un tranvía no 1926. As súas obras máis coñecidas son a Sagrada Familia, o Parque Güell e a Casa Batlló ou Casa dos Osos. Para a Casa Batlló, Gaudí inspirouse na lenda de San Giorgi. O tellado representa o dragón de escamas. Os balcóns están inspirados nas máscaras e as columnas nos osos das persoas que mataron ao dragón. Tamén hai un pequeno balcón que representa o propio balcón da princesa. Dentro do Parque Güell atópase unha fonte que semella a un dragón de escamas, para a cal precisou unha técnica chamada trencadís, que consiste en usar vidrios e pedazos de cerámica rotos. A Sagrada Familia é o principal símbolo de Barcelona, cunha altura de 170 metros. Nos seus últimos anos viviu nunha das súas habitacións. Algunhas curiosidades sobre el son que a Casa Batlló foi propiedade dos donos da empresa Chupa Chups. Cando morreu, ata 3 taxistas negáronse a levalo, para non manchar a tapicería coa sangue. Un guardia civil obligou a un cuarto taxista a levalo. Espero que vos gustara o meu episodio. Ata a próxima!